Ola a todos, estades outra vez benvidos ao meu novo canal de YouTube como segundo vídeo chamado Freaky Brace. O meu pai outra vez o camarógrafo está enfocando os dedos e hoxe, onte acabei de montar, xa o vedes aquí, está bastante chulo que sí. Vamos reseñarlo, vamos ver que tal está e vamos empezar polas figuras e despois as construccións aparte, vale? Entón, a ver, por cal empezamos? Vamos a empezar por a forma de Lois. Está moi ben o rabo, a que si, está moi ben, está chuli, O que dixen no outro vídeo, gustame os detalles en dorado. Ajá, sí. E as as son fluorescentes. Ben. Gustame a máscara. Sí, Vale. sí, está ben. Ahora, o monstro de terra. É que pasasme... Este? Sí. Para que vexan a evolución, o cambio. Este é o meu primeiro Eras. de terra. Vale. E agora este é o que me trae. Vedes que é distinto. A ver. Ves que un ten un mazo e outro ten as garras. A min gustame máis as garras. E a vos? Vale, cal é a seguinte que vas a ensinar? A líder das latistas, que ten isto, que isto, o pequeno, vin na serie que era para invocalos. Ajá. Despois o Invocar a grande, quen? os bichos. Ajá. E despois, bueno, os bichos non, os monstros. Despois un grande é para que evolucionen, o sea, que pase desto a isto. Entendedes? Sí. Agora ven Arin, o protagonista. A ver, ensino. Está chulo, Recordades que na anterior temporada tiña o traxe en negro? Pois Sí. agora ten azul. Espera, non me vas tanto que E senón... tamén, isto ten en naranxa. Gústame que trae como dous dragóns, a que ti? A que sí? A ver, enseño, que non se ve ben. Onde están esos dos dragóns que diste? O naranxa Ajá. e o azul. Sí, é certo, é certo. Agora, o monstro de ácidos. A ver, acerca-o. Eu teño este, non o vou traer, pero o pau, ves que ten aquí sí. un pau. Sí. É máis largo que os outros. Este é máis longo? Sí, supoño que porque este é un... A ver, pon aí a figura diante para enfocala ben. Ajá. Aquí está moi ben a cabeza. Sí que está, sacar. Perdón. Vou a sacar para que vexades máis de cerca. Mira. A ver. No, aí está. Está chula, Está chula, sí. Pois dadesme un segundo. E acabo isto. Vale? Vale. Aí. A ver, seguinte figura. 100, pero sin as as, pero co traxe. É o meu primeiro 100. Non vas tanto. Aí, que tal? Ben. É o meu primeiro 100 co pelo. Porque os outros 100 que teño, pois este personaje, teños pero con a máscara, como con isto, entendedes? Pois gústame de que teño primeiro. E teño, pero en forma dragón. Ajá. Entón agora xa teño outra forma. Vale. Seguinte personaxe. Sara, que encontrei un fallo moi grande, que A sí? ver, cal? Debería traer o brazo dourado, Sí. como sempre. Pero aquí non lle puxeron dourado. Canto destas tes? Cantos personaxes destas tes, esta figura? Bueno, teño bastantes. Non sei cantos exactamente, pero teño bastantes. 3 polo menos. 3 ou 4. Gústame moito o pelo, que si, está moi ben o pelo, Sí. porque ten como uns auriculares, e ten unha máscara, e ten doble cara. Ajá. Que opinas das dobles caras dos leóns? A min gústame, pero gústame cando se tapan ben. Pero Que non se ve por detrás, non? ves, aquí non se ve. Ben, correcto. E agora, ca forma Draconus de Cal. A ver, acerca ese. Está chula, A ver, espera. Este está chulo, É como o outro, só que de... O que dixen no outro vídeo, tiña que traer as garras, Sí. pero como non as trae. Bueno, a ver. Tampouco pasa nada, pero... Seguimos. As quedalle con laranxa tamén queda ben, a que sí? Sí. Ahora vamos cas construccións! Vale. Primeira construcción. A evolución do monstro da terra. A ver, pon aí na mesa. Pero é unha... A ver, ahora mete aí personaxe dentro, a ver como queda. Vamos, espera, poño máis tieso, vale? Así. Temos que sacar as garras. Ajá. Primeira garra. Espera. Primeira. Segunda. Sentámoslo. Porque isto é como un... Ui, perdón. Ui, dadme un segundo. A ver... Cousas do directo. Sí, cosa do directo.
non practicamos antes, entón. Isto todo en vivo, a que sí? Sí. Hai só unha oportunidade. E con isto, en algúns legos eso deixase, entón non queda ben. No. E Pero neste... aquí lego, vedes que ten eso? Para, Ajá. colocados. E así tamén queda como armadura. Aquí Sí. queda moi ben. Queda chulo, non? Queda chulísimo. A que sí? A ver, Eu doy pon aí esta- na mesa. Pon na mesa. Que tal? Para non acercar. Que? Que opinas? Espera que dou unha volta. Ajá. Eu a esta construcción doi un 9,5. A ti? Sí, tanto. Sí. Ti? Ajá. O meu 9,5 parece moito. Ti darías un 9,6. Un 8,25. Eso é moi pouco para mí. Sí. Bueno, a ver. Veña, seguinte. Esta non sei por que puxeron, non sei se Barcelona soy un, non? Trae unha árbore. Que esta, quería poñer esta aquí, entón non Sí. me deixaba. Non Ajá. era capaz. Pero de repente dime de conta que estaba Deime. poñendo do revés. Vale. E mira, aquí Ten hai un un mecanismo, mecanismo. Non vedes? Hai un mecanismo. Que Bueno, fai? ensina o mecanismo. Que xira. Ajá. Moi ben. Entón é como unha espada aí dentro como do lume máxico. A espada dorada decai. Ajá. E fai Bueno, unha espada, unha katana, non sei que é iso. é a espada dorada. Sí. Do lume. A min esta construcción sobra pa min, pero va. Eu doi un 8, un 7. Sobrache porque diste que non está na serie. Eu creo que non. A mí non pensando a verla nos trailers. Bueno, pero o mellor cando vexas a serie aparece. O mellor. Pero E se parecese que? Daríalle máis nota? daríalle, pero esta vez doi un 7,5. Bueno, queda provisional. Sí, e ti? Tamén. Voulle dar un 5 raspado. A ver, ahora. A ver, vamos ahora, empezar. atención. Cajoeira do Corona. Ah. Dragón da vida. Bueno, a dragona que é unha chica. Hai que poñer... Ai. Cuidado. Vamos a empezar con o corpo. A ver. Está chulo, ten aquí unha gema. Sí. A que sí? Mira, espera. Todo isto. A que parece? Pero claro, eso non o vexo. Tens que poñero de lado, a ver. Es que aquí como pese como... Este parecen follas e tamén parecen escamas. ao mesmo Escamas, tempo. non? A que sí? Sí, Está sí. chulo. Vale, despois desto falaremos despois, a que sí? Vale. Vamos falar desto. O rabo gusta moito. É bastante longo, non? E móvese. Ten esta articulación. Sí. E para arriba e para baixo. Esta e esta. Ben. Entón podes ir poñendo en cosas. Porque isto, sí, imagínate, vas a un bosque e ves isto só. Sí. Aquí parece un árbore. Claro, Pero de camuflado, repente non? ves que vai e dices, ui, que pasa? Aquí sí? Porque se ti ves unha árbore movéndose así... Asustaste. Eu asustaría, eu... Podes a correr. Sí, eu non volvo a ese bosque, aquí sí? A ver, que máis nos destacas nese A dragón? cabeza. A ver. Ten articulación no cuello. Sí. Girar 360 grados. Mira, se se pon así, parece un árbore. Ah, bueno, ben. Va, pero tampouco parece moito. Pode facer así, tamén. Si. No. Bichos. Sí. E pode os cornos. Podese mover. Bueno, ten bastante, non, Isto movimentos. podese mover, inda que... Es que é como unha crista ou que? Sí. No, es para que quedar. E este podese mover. A ver. Vale, E que ten máis? barbilla, mira, ten barbilla. Ujú. Hai esferas. A cabeza. Este é un molde. Está chulo, que sei. A ver, ensina. Que tal? Ben, Estamos. sí. Parece un rinoceronte, porque mira, ves? Ten eso. Así. Vale, e que queda por ensinar do dragón? As as? E as pernas. Manas. As patas. Sabes que non me gusta? Que? Aquí debería ter articulación. Ajá. Ves? É que Sí. aquí ten... Aquí, mira. Que se oculta. Bueno, ben. A ver, as. Espera, faltan as patas traseiras. A ver, onde están? Aí, que son de pedra. A ver, Aquí pero... mismo. A ver esto. Mismo problema que Sin movimento. se movimento. Pero isto tamén ves, Jesús? Ah, bueno. Móvese nos cellos, polo menos. Sí, aí tamén se move. Os dedillos. Bueno, claro. As as. A ver, as as. Aquí sí que temos que falar lego. A ver. Así,
Cousas boas e cousas malas, non? Cousas boas. Están ben, tengo aquí unha katana. Gústame que fixeron... Gústame este mecanismo. Ten un mecanismo para abrilas, non? Para desplegalas. E ten unha articulación a banda. Malo. Malo, Parece moi robótico. Si non. Tengo aquí unha katana, non sabe por qué. Ten o poder da katana e ten o poder da chancla. Unha chica. E pois... Eso. Parece moi robot. A ver, vamos a dar logo notas a este set. O dragón doulle un 9 con algo, Sí? Sí. E ti? Sí, no, o dragón está ben, non? Está ben. E trae bastantes figuras. 8. Son bastantes, non? Bueno, se fusionas estas son 7, pero... Bueno, Se o muñequito, 8. vale. Montalo, nivel de dificultade? Non houve moita dificultade, pero tamén estuvo moi divertido Sí. montalo. Técnicas divertidas. Isto tuve unha vez que desmontar porque a puxera mal. Vale. Despois, para xogar, xogabilidade? Ten bastante, creo, porque trae bastantes malos. Sí. É un macro malo. Podes facer batallas e tal, non? Podemos facer como que un descubre que isto leva xirando todo o tempo. Ajá. E que se encontra alguén con pura amabilidade e todo eso, Sí. que vai parar de xirar e que se abre e dalle a espada. Si é digno, non? Si, é Digamos. digno. Como o martelo e todo. Entón ti recomendarías este set? Muitísimo. Sí? Compensa os cartos que costa? Por 100 euros trae bastante. Trae bastante porque eu teño visto legos de 100 euros que non trae isto. É solo... A que sí? Sí. Que traeron varias... Pois sí, un bo detalle. E vou dicir unha cousa. A ver. Eu cambiaría isto Sí. por o monstro mutante evolucionado. Sí. E esta, que aparecen moitos sets, por o monstro mutante sen evolucionar. Ajá. Así temos máis variedade. Pois bueno. Pois estuvo ben esta segunda parte deste vídeo, non? É máis corto, a que sí? Sí. Pois ahora tócache despedirte. Bueno, adiós. Seguramente hoxe, o mellor hoxe xa está. Sí? O mellor. Témolo que pensar, a que sí? Sí. Veña, chao. Chao.